Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Teñan todos vostedes moi bons días e benvidos a Sempre en Galicia, programa do Patronato da Cultura Galega, que, como saben, conta cos auspicios da Xunta de Galicia. Se quere comunicarse con Sempre en Galicia, o noso móvil é 092 001 232. Temos un tempo bastante fresquete, non, Francis? Sí, ainda fai frío para setembro. Exacto, temos 13 grados de temperatura en estes momentos en Montevideo, a máxima de 17 grados. Se quere saber que pasa en Galicia, bueno, na capital de Galicia, Santiago de Compostela, o tempo en estes momentos é de 14 grados, chegan a 19, é parcialmente soleado con precipitacións. Empezamos en Sempre en Galicia. Nebra, historia de unha infamia. Este foi, amigos, o título escollido por Xerardo Díaz Fernández para o seu libro sobre os tráxicos acontecementos ocurridos na parroquia de Nebra, no concello do Porto do Son, o día 12 de outubro de 1916. Foron 7 persoas mortas e máis de 40 feridas, algunhas de gravedade. Son datos que refliten a dureza da represión en aqueles tempos por parte da Garda Civil. Pero cal era o motivo? Conta no seu libro o recordado mestre e querido amigo Xerardo Díaz que o motivo da protesta era evitar o embargo de impagos de un suposto imposto especial. Aquel día da manifestación ciudadán, o comercio pechou as portas e os veciños amosan a súa xenreira e berran: morran os caciques, viva a unión dos labregos e traballadores. Foi entón cando apareceron 3 parellas da Garda Civil, armados hasta os dentes, e comenzaron a repartir golpes, mallando na xente coas culatas dos seus fusiles. Como sempre, o día seguinte, as autoridades encabezadas polo gobernador civil da Coruña culparon os veciños dos feitos, pero resulta evidente que non foi así.
Unhas 20 personas feridas de bala e, curiosamente, a maioría dos mortos eran mulleres. Produciuse así unha forte movimento de solidaridade coas vítimas por parte da clase obreira, dos republicanos, dos socialistas e dos galeguistas, e mesmo na Coruña, no Teatro Rosalía Castro, fíxose un mitin para protestar contra a represión. E alí mismo acórdase facer un congreso para crear unha federación obreira galega destirpada, como sempre, despois polo réxime de Franco. Pero no primeiro número de A Nosa Terra, en outubro de 1917, coincidindo precisamente co aniversario da traxedia, afirmábase en grandes titulares: vítimas de Nebra, os vós galegos nunca vos esquecen. Pero este non foi un feito illado en Galicia. Compre lembrar situacións semellantes en Oseira, Sofán, Guillerei, Ferrol, Baldallo ou nas Encrobas. En todos estes casos, a xustiza brilou pola súa ausencia. Houbo sí debates parlamentarios, divisións de algunhas autoridades de pouca monta, e deixar que o tempo fora tapando estes crimes. Algúns dos nosos escritores máis egrevios describen polo miúdo o trato que recibían as xentes do rural galego naqueles tempos pasados e as súas inquedanzas, sofrementos e abandono, como Rosalía de Castro, como Lamas Carvajal, Leiras Pulpeiro, Ramón Cabanillas e mesmo o noso Castelao. Pero a historia da infamia de Nebra foi espallada por un digno fillo do Porto do Son, exiliado en Montevideo, un fillo de Porto do Son distinguido no seu día coa vieira de prata do noso patronato. Trátase do noso recordado amigo Xerardo Díaz, que hoxe lembramos máis que nunca, nesta maxistral obra histórica que forma parte da biblioteca do noso patronato e que está a disposición de socios, estudiosos e interesados na nosa historia, que, non tan lonxana no tempo, sigue pedindo xustiza. Galicia docemente está mollando o mar, ten vales e montanas e terras para labrar, ten portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafego. Galicia é unha nai, velliña soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Si buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Si buscas a Galicia, en ti tes que atopala.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, Miguel Ángel Delgado presentou no Festival de San Sebastián a súa película La memoria de San Simón, que trata do campo de concentración creado nesa illa precisamente, en outubro de 1936. Unha isla preciosa en plena ría, pero con un triste, pero moi triste pasado. Hubo moitos campos de concentración en Galicia, Lavacolla, Cedeira, Olla, Camariñas. Nuria López, periodista, creadora digital, defínese como contadora de historias. Dirixiu o podcast A Ferida Aberta no 36. Todo un percorrido, amigos, pola represión franquista, como cando a memoria se convirte en un espello, un baramo de valía moral. Bukowski, o poeta maldito, decía que o recordar produce monstruos que pensábamos que non existiran, pero que existen. Nuria López está hoxe con nós aquí desde Galicia. Nuria, moi bons días e benvido a Sempre en Galicia. Hola, que tal? Moi bons días. Moitas grazas, Toni. Como nace este podcast de A Ferida Aberta no 36, Nuria? Pois ese podcast é un proxecto que tiña en mente desde hai moitísimos anos, non? Porque son unha persoa que, bueno, que sempre me é moi interesada, non? No tema da memoria por distintas cuestións, non? E entón, bueno, pois a comezos de ano empecé a pensar que quizáis era o momento, non? Cando estamos a piques de cumprirse os 90 anos, non? Do inicio da sublevación, pois que era un momento de rescatar e visibilizar un pouco todo o que ha acontecido, pero facelo con calma, non? Porque moitas veces abórdase o tema da memoria sempre moi pegado a unha efeméride, por exemplo, non? Pasaba o día, pasou a romería, Toni. Eu quería facer un proxecto un pouco máis a medio ou longo prazo, máis repousado, donde os meus convidados puidesen falar con tranquilidade, non con esa rapidez sempre da radio, non? Que todos coñecemos, non? E aí é onde decidín tecer todas estas historias, non? Unha foime levando a outra e aí levo, non? Pois xa 18 capítulos, 8 meses de programa que me están dando moito traballo, pero tamén moitas satisfaccións. En ese Memorias tamén entra a nosa audición Sempre en Galicia, verdad, Nuria? Sí. Bueno, claro, vos tivestes un lugar moi sinalado, non? No meu podcast, nun dos últimos episodios, non? Eses 75 anos en antena, bueno, que sodes un espello onde mirarnos todos os profesionais da comunicación, non? Por estar dándolle voz pois a tantas persoas, non? Que axudaron a construir a nosa memoria e tamén o noso futuro. A túa vida laboral xira en torno a dous países, Italia e Londres. Que estabas buscando a túa propia, encontrarte a ti misma por esos camiños de Italia e de Inglaterra, Nuria? Bueno, en Italia e Londres, non, eu sempre traballei aquí en Galicia, non? Eu levo, pois, case 30 anos, non? Vencellada ao mundo dos medios de comunicación, en xullo fixen 30 anos diante dun micrófono, estiven diante dun micrófono ata hai 2 anos aproximadamente, no que por cuestións empresariais decidiron retirarme de aí e eu por necesidade vital, pois fixen este podcast, non? Co cal, pois, levo nestes últimos 8 meses 104 entrevistas,
podese dicir que pretendían afastarme da radio, pero non o conseguiron, non? E, bueno, pois, a miña traxectoria profesional sempre estivo ligada, Toni, ao mundo da información, non? Eu empecei como case todo o mundo, non? Na información máis cercana, na información local, non? Nunha emisora pequena, situada nas aforas da Coruña, en Radio Culleredo. Ali estiven 3 veráns completos traballando, pero veráns, cando digo veráns, non eran veráns de 2 meses, eran veráns de 4 meses, non? Porque empezábamos as clases en outubro, rematábamos, ponlle en maio ou xuño, porque despois viñan os exámenes, e no momento que acababan as aulas xa me metía dentro da emisora, non? E despois desa contacto co mundo local, que tan importante é, porque é a información máis cercana, non? E a que nos axuda a situarnos no mapa e na realidade, pois nada, fixen unhas prácticas en Radio Nacional, estive en Radio Voz e desde o ano 97 na Radio Galega, non? Pero tes traballos, tes moitos traballos que foron premiados, por exemplo, en Nueva York, en Cannes, non? Despois non tanto, non. Eu, sí, é certo que teño algún traballo premiado, cando era aínda unha rapaza moi nova e moi atrevida, penso, ocorreuseme facer unha biografía dun autor de Lugo represaliado, non? Estou falando de Ángel Xoán. Dedicouselle o premio Ángel Fole a Ángel Xoán, coincidindo co centenario do seu nacemento. E, metínme nesa investigación, falei con moitísimas persoas, conseguín facer unha biografía que resultou premiada, non? E a partir de aí, pois, publicouse ese traballo, Ángel Xoán, retrato dun artista. A partir de aí rescatamos o que foi o traballo de guerra, non? Realizado por Ángel Xoán nos 4 anos nos que estivo na prisión de Las Palmas de Gran Canaria. E despois, salí, a Isaac Díaz Pardo publicoume un maravilloso libro facsímil, non? Con eses traballos de prisión realizados por Ángel Xoán, un traballo delicadísimo, que se chama Os cadernos dun prisioneiro de guerra, e a partir de aí seguín un pouco traballando, non? A memoria nunca deixei de lado, pero sí é certo que cando te metes a nivel profesional no teu día a día, non? Pois non tes moito tempo, non? Para meterte en proxectos así a longo alcance, non? O que sí hai uns anos, sí que decidín a investigar un pouco o tema do espolio dos Franco en Galicia, non? Claro. Fixen unha serie de reportaxes longas, non? Para un espazo da Radio Galega que se chama o Diario Cultural. Hoxe en día chamaríamoslle podcast, creo, pero daquela non inventáramos o termo, polo menos nós aquí non o utilizábamos, non? E sí, deron o premio Aurelio Carracedo con esa investigación, e agora máis recentemente, hai 3 anos, deronme outro premio, neste caso no Ateneo Republicano aquí de Santiago, por un traballo iba a dicir de investigación non, un traballo testemuñal, non? Sobre a guerra de Ucraína. Eu puxenme a mergullarme, como sempre fago, buscando persoas que teñan historias importantes que dicir, e atopei casi unha treintena de homes e mulleres ucraínas que desde aló, non desde aquí, desde aló, me ian contando a guerra día a día, non? E ademais en perfecto castellano, que era curioso, porque eu o ucraíno non o manexo. Ese foi esa é un pouco a miña traxectoria, non? Pero o dos premios son importantes, pero a min o que me dá satisfacción é o charlar con persoas que teñen moito que contar, non? E aí é onde aprendemos todos, non? Esa é a auténtica realidade, non a realidade do teletipo e das comparecencias de prensa, non? Claro. Que vivimos os xornalistas día a día. Sin embargo, hai un traballo que tuvo moitísimo éxito, que foi moi louvado, ese gabinete de curiosidades. Contanos un pouquiño deso. De que vai a cousa? Gabinete de curiosidades. Estou un pouco despistada, Toni, non sei por onde non sei de que me falas. Bueno, pois vamos entonces a falar dos teus libros, porque non tocarás un libro teu, non? O que? De libros nada, non escribiches ningún libro.
Sí, xa che digo, escribín Ángel Xoán, Retrato dun artista, os cadernos dun prisioneiro de guerra. Despois tamén fixen unha pequena aportación nun libro que se chama Rande, mito e realidade, que publicara Guillermo Escrigas, e eu fixera unha pequena aportación, pero bueno, moi pequena. Ese é o meu traballo no mundo, no mundo dos libros. Viche la película esta, la memoria de San Simón, vichela? Non a vin aínda, non. Puiden falar co director, con Miguel Ángel Delgado, que me atendeu, uns días antes de ir a San Sebastián, non? É un traballo, eu penso que excepcional, porque xa non falo solo do aspecto creativo da película, non? Falo da investigación que hai detrás. El contábame que levaba desde o ano 2020, non? Desde que se produciu a pandemia detrás desta historia, investigando, falando con outros investigadores, falando tamén con familiares de presos que estiveron ali dentro no campo, e o resultado é esta película que penso que é maravillosa, non? Eu xa digo, non a puiden ver, pero un pouco conversando con el, un pouco a sensibilidade que parece que reflite na película, maravilloso. E é maravilloso tamén, me parece a min, Toni, que o escaparate que supón que estas historias aparezan nun festival como o Festival de San Sebastián, non? Que se fale disto. Nuria, que che parece? Que destino se lle dou á illa despois de conocer toda esta historia? Que é hoxe a illa de San Simón? Pois, polo que me contan as persoas que investigaron a fondo sobre esa illa, a illa foi un espazo de represión brutal por onde pasaron preto de 6.000 presos, non? Neses anos entre o 36 e o 43 en condicións durísimas, tanto de higiene como mala alimentación, un trato dispensado terrible, non? Por parte dos responsables dese penal, que eran persoas corruptas, de feito, dos deles acabaron fusilados, non? Un lugar terrible e un lugar de memoria, pero un lugar que quizáis co paso dos anos intentouse, non sei se tapar, pero desde logo intentouse maquillar, non? Un pouco ese espazo tan terrible, non? E a min, por exemplo, contábame os autores de Hallados, non? Ese documental que se fixo nos anos 80, que sigue sendo unha referencia para todos, porque aí é onde falan os presos en primeira persoa, non? Pois Antonio Caeiro e o seu equipo, cando foron a San Simón a finais dos anos 80, entraron ali, e ali sí que había rastros do que acontecera, non? No Lazareto, como eles se chaman, non? Pero despois, pois as autoridades, os políticos, como sempre, intentaron limpar, por dicirlo algún xeito, ese lugar e arrancar un pouco todo o que lembraba a memoria, non? E crearon un espazo onde se están desenvolvendo actividades culturais e de ocio de todo tipo que nada teñen que ver ca memoria, non? E un pouco as asociacións memorialistas levan anos reivindicando respeto, non? Para os presos e tamén para as súas familias. Non pode ser que en San Simón acolla festivais de bachata, é dicir, é como se nos imos a Auschwitz e facemos un concerto de rap, non? Quero dicir, hai cousas que non cadran, non? E a ver se agora non, con este intento, non, de nomear a illa de San Simón como lugar de memoria, a ver se é posible que contribúa a que este espazo sexa respetado, se estableza unha programación que teña que ver co significado de San Simón, e que tamén se lle explique á cidadanía que ata ali se achegue que foi o que aconteceu ali. Unha illa paradisíaca maravillosa, pero que agocha moitos segredos no seu interior, non? Encantos que pasaron por ese inferno. Eu teño leído algunhas veces a historia do crego que iba a decir misa e que obligaba os presos a comulgar e confesarse. Que hai de certo en todo eso? Sí. Bueno, desde logo, os presos contano así, non? Claro. Que os obrigaban a comungar, obrigábanos, despois cando responsables da prisión, pois os sacaban os presos para fusilar, aquelas palabras de outro tirito máis, que aún non está bien muerto, non? Desde logo, o que contan os que sobreviviron a San Simón é que ali
ali intentaban deshumanizar as persoas que ali estaban dentro, non? Bueno, e acabar tamén con todo unha arquitectura democrática, non? Que quixeron que se viñera abaixo no golpe do 36. Hai moitas historias e moitos testemunhos moi interesantes, non? A min, por exemplo, pois falábame un dos netos, non, de Luis Bouza Brey, non? Que estivo preso en San Simón nunhas condicións terribles, non? A súa nai pois leváballe mantas porque facía moito frío no lazareto, non? Así se pode ver no intercambio de cartas que fai coa súa familia desde ali, e o seu irmán Fermín que moveu Roma con Santiago para sacalo, ao final conseguiu sacalo de ali, non? Pero contábame Gonzalo, o seu neto, que cando o liberaron, claro, el tiña que convivir coas persoas que o meteran ali dentro, non? E que foi moi duro porque dicía, el tentaba vivir nun mundo que realmente non era o seu, non? Un mundo que se rompera en 1000 pedazos co golpe militar, non? E que tiñas que ter cuidado en todo momento co que falabas, incluso na casa, non? Despois, por exemplo, outra historia escalofriante, a de Xoán Carballeira, non? O poeta, xornalista e alcalde de Bueu, non? Que foi fusilado en abril do 37, non? El estivera oculto, despois detéñeno, trasladano a Pontevedra, fanlle un consello de guerra, e contábanme, non? Os da Asociación de Amigos Xoán Carballeira, que a súa nai incluso foi a Burgos, non? A falar con Franco, a pedirlle o indulto, pero dicíame el cando chegou o indulto, Xoán Carballeira xa falecera, non? Xa estaba fusilado. Aí levaron a San Simón e ali Saica fixo un diario donde explicaba un pouco as condicións de vida dos presos de San Simón, pero ese diario, o día que o fusilaron, entregaron a un veciño de Bueu que lle fixo chegar a súa moza, Lola, pero ela probablemente por medo, pois destruiu esas páxinas, non? Únicamente quedou cunha fotografía de ambos, onde por detrás el se despide dela, non? Hora e cuarto antes de ser fusilado, non? Son historias como tantas outras, non? Non son unhas máis importantes que outras, non? Pero que nos permiten facernos unha idea do que aconteceu ali, non? Dese clima de terror e de represión que durou durante tantísimos anos, non? Eu conocín precisamente aquí no Patronato da Cultura Galega a un home de Ponteceso chamado Elogio Lorenzo, que viña moito polo patronato, e que falaba da isla de San Simón. El dicía que era o Alcatraz de Galicia, que foi, o Alcatraz de Galicia. Pois seguramente, non? Eu no programa, Toni, intentei achegarme un pouco á realidade de distintos campos de concentración, non? Falei de San Simón, pero tamén falei de outros campos, e chamoume moito a atención tamén a realidade vivida en Camposancos e en Oia, non? Onde eran trasladados presos procedentes non só de Galicia, senón tamén de Asturias e tamén de Cataluña, non? Despois da caída das frontes deses lugares, non? E tamén fixome chegar unha familiar de dous presos de Girona que estiveran en Oia, en Marriu. Fíxeme chegar os diarios, non? Que escribía o seu tío, o seu avó, perdón, e onde se contaba tamén as condicións de vida de ali. A comida era terrible, estaba en mal estado, e de feito ata ali chegaron o seu avó e o seu tío. E o tío apenas durou un par de semanas, non? Porque faleceu, non? Como consecuencia desas durísimas condicións de vida de Oia, non? Hai numerosa documentación sobre o acontecido ali. Hai ademais tamén debuxos, non? Que os presos deixaron nas paredes destes lugares, non? E que, como me dicía a min unha historiadora, Iria Morgade, me dicía que facían eses debuxos un pouco como un xeito de humanizarse, non? Porque os trataban realmente como animais, non? Como escoria. E eles querían deixar constancia de que por ali pasaran eles, entramos aquí tal día e este día me sacaron para fusilarme, non? Para mí son moi importantes todas estas pegadas, non? Claro. Que vai deixando a historia da represión e que intento recoller tamén no podcast, non? Todos estes diarios, estas cartas, estes debuxos. Ora, por exemplo, supoño que sabedes que mañá se lle vai facer unha homenaxe a Francisco Miguel na Coruña, non? Sí, en eso iba a preguntarche, porque vamos a ter o domingo aquí con nós a Miguel Anxo Fernambello, que é un home entendido e conocedor da obra de Francisco Miguel, do pintor Francisco Miguel, aparecido fai uns días na parroquia de Bertua, non? Carballo, en Bergantiños. Sí.
Sí, él él vivía en Oleiros, prendérono, levárono para a prisión da Coruña, dali sacárono nunha ocasión como dándolle a liberdade, pero despois volveron a por él, non? Un día de setembro, sacárono dali e levárono para Bertoa, para Carballo, onde o fusilaron, non? En compañía doutros compañeiros. Eu tiven ocasión de volver ler os diarios de Sira Alonso da súa viúva, que é unha obra maravillosa que recomendo que calquera interesado nestes temas que a lea, porque aparte de que é un documento testemuñal moi importante, porque ali ela conta con pelos e señales como foron esas últimas horas do seu home con vida, como foi o momento no que o trasladaron, como foron esas longas esperas diante da prisión da Coruña para que lle deixaran velo para saber que seguía vivo, non? E como foi ese traslado terrible alá onde acabaron fusilando, non? Os restos de Francisco Miguel e de outros compañeiros foron recuperados pola Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica hai 2 anos, non? E agora os restos dos outros 2 compañeiros foron entregados xa hai uns meses ás súas familias, pero este luns entrégase os restos á familia de Francisco Miguel, non? E a cidade da Coruña rendeña homenaxe a unha figura tan importante, non? Para o mundo da plástica en Galicia, amigo persoal ademais de Luis Guicia, asasinado uns días antes que el tamén na Coruña, é un feito que foi un golpe durísimo tanto para él como para a súa viúva Sira, non? E que, un reflexo de como se actuaba naquela época, non? A él collerona por dar a cubillo na súa casa a un par de compañeiros que eran militantes de sindicatos e demais que estaban sendo perseguidos, da igual, o motivo da igual, o motivo daba igual, foron a por él, intentaron acabar con él, pero non acabaron coa súa memoria, non? Que iso é o importante. Nuria, o tempo é ouro e na radio moito máis, ti ben o sabes todo isto. Que che parece o noso que facer en Sempre en Galicia? Que che parece, perdón, que non te escoitei, o que estamos a facernos aquí de Sempre en Galicia? O noso traballo. O vosso traballo xa vos dixen xa cando conversamos daquela, a min pareceme un traballo fundamental e ademais pareceme casi un pequeno milagre, non? Que poidades estar, que sigades aí despois de tantos anos con esa mesma filosofía, esa intención de manter esa ponte intacta, non? Entre Galicia e a diáspora, non? E que sigades dando voz a tantas persoas, non? Que teñen tanto que contar. A min pareceme extraordinario o labor que facedes, un traballo coidadísimo. Como dicía ao principio, pareceme un espello donde mirarnos os profesionais dos medios neste momento no que todo tan efímero, non? No que todo dura tan pouco, que vos sigades aí ao pé do cañón, pois dando un exemplo a todos, de verdade, Toni. Para min é unha honra, non te podes imaginar canta que me convidarades a este espazo tan maravilloso. Non nos esquecerei nunca. Moitísimas gracias, Nuria. Nós tampouco te esqueceremos nunca, Un bico grande, e se estás en Santiago, pois dalle un golpiño ao Santo dos Croques cando pases polo Pórtico da Gloria. Da túa parte, veña un bico. Un bico para ti tamén. Escoita, irmão, as miñas verbas son sinxelas e impuras como as verbas feridas co coitelo dos beizos cada día. Escoita, irmão, as miñas verbas, vouche dicir tan só que teño a miña mão tendida aberta, nua e viva como o mar. Que teño, irmão, maduro corazón, pra guardar nelas verbas túas, que a vida é moi fermosa, ainda que hai homes que teñen os beizos emborcados con verbas de falsía.
que morro día, si a su amor te ábrennos a esperanza do vencer. Que teño, irmán, maduro corazón, pra guardar nelas verbas túas, que a vida é moi fermosa, aínda que hai homes que teñen os beizos envolcados con verbas de falsía. Non temas, aínda o paxaro ten cancións, e as estrelas se acenden cada noite, E as estrelas se acenden cada noite, e as estrelas se acenden cada noite. Gente que le Sí, gusta sí. hablar. Bueno, amigos, vamos falando precisamente da illa de San Simón, ¿no? As Novas de Galicia traenos estas novedades tamén. O goberno español declara lugares da memoria democrática o Pazo de Meirás e as illas de San Simón e San Antón. Todos son santos. O Boletín Oficial do Estado, o BOE, publicou neste mes de setembro a declaración como lugar de memoria democrática do Pazo de Meirás e das illas de San Simón e de San Antón. Según indica o Executivo Estatal, estes espazos teñen unha singular relevancia histórica e simbólica que lles fan acreedor desta declaración. O Pazo de Meirás, ligado á figura da escritora galega Pardo Bazán, quen o construíu, adquire esta calificación por ter sido sede estival da xefatura do Estado entre 1938 e 1975, durante a ditadura de Francisco Franco. No caso das illas de San Simón e San Antón, foron un espazo utilizado como colonia penal durante a represión franquista. Alí recluíronse presos republicanos chegados nun primeiro momento de toda Galiza e posteriormente doutros lugares da xeografía estatal, especialmente desde Asturias, como ben dixo a entrevistada recentemente a periodista Nuria López, que o explicou moi ben. Claro que sí, claro que sí. Que non sabías que a música pode transformar a bioloxía humana? A verdade que non, e sorprendeume gratamente. Os estudos levados a cabo polo IDIS, Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, en colaboración coa Real Filarmonía de Galicia e o Auditorio de Galicia, mostran que a música non é só un estímulo cultural ou emocional, senón tamén un modulador biolóxico capaz de influir en xenes, proteínas e microorganismos que afectan directamente a saúde e o benestar. O proxecto abre novas vías cara á medicina en pacientes con diferentes condicións, como dano cerebral, Alzheimer ou trastorno do espectro autista. Bueno, comenzou a 30ª edición do Ourense Film Festival. 2 filmes de cineastas vinculados co festival e que poden verse por primeira vez en Galicia inauguran e clausuran o certame. Playa de Lobos, comedia escrita e dirixida por Javier Veiga, inaugurou o festival o pasado venres 26, mentres que La Deuda, o último traballo de Daniel Guzmán, o clausurará o vindeiro día 5 de outubro. Isto me parece moi ben esta nova que nos chega agora. Axudas para traducir obras ao galego e do galego a outras linguas. Así é. O Diario Oficial de Galicia, deste 18 de setembro, recolle a resolución da Xunta de Galicia de outorgar 83.902 euros que permitirán traer a nosa lingua un total de 64 títulos da man de 17 editoras. E a inversa,
Outra resolución distribúe un total de 34.496 euros para traducir a outras linguas 24 obras galegas de 11 editoras diferentes. Pareceme moi ben. Bueno, a Xunta recibe a doazón de 32 cartas que son inéditas de Curros Enríquez. A Cidade da Cultura de Santiago de Compostela acolleu este xoves 18 de setembro a sinatura da doazón á Xunta de 32 cartas inéditas de Manuel Curros Enríquez. O legado, que inclúe ademais fragmentos doutras misivas incompletas, foi cedido por Emilia García Paadín e correspóndese con cartas enviadas polo poeta entre xuño de 1904 e xaneiro de 1908, só 3 meses antes do seu pasamento, o seu amigo José Ojea, boticario de Cortegada, escritor, político e un dos fundadores da Real Academia Galega. Bueno, volvemos a San Simón, a illa de San Simón, porque 5 idiomas poéticos convivirán precisamente co galego aí nesa isla. Desde mañá, luns 29 de setembro e ata o día 4 de outubro, o arquipélago de San Simón acollerá unha nova edición do Obradoiro Internacional de Traducción Poética chamado Con Barqueira e Remador. O encontro, coordinado por Yolanda Castaño, está organizado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, coa colaboración da Dirección Xeral do Libro, do Cómic e da lectura do Ministerio de Cultura e doutras entidades. Participan nesta edición número 14 6 voces de procedencias e percorridos moi diversos, dende o sueste asiático aos países celtas, pasando por Europa do Leste, e dende o idioma dun país en guerra ata o que loita por non desaparecer. Vamos á música, Santiago de Compostela. Santiago de Compostela, moi mollado tes que estar. Santiago de Compostela, por un lado te los har, por lo otro Zarela, por lo otro Zarela. Ay el elo, ay el aló, fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Desde o lermas do rueiro, serpentea mai no río, desde o lermas do rueiro, dame vos serpenteando, tras de un amor verdadeiro, tras de un amor verdadeiro. Ay el elo, ay el aló, fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Nunha noite de trevor, pasei a ponte do Carmen, nunha noite de trevor, e tache o río Iban, que me mollei os calzóns, que me mollei os calzóns. Ay el elo, ay el aló, fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Bueno, amigos, agora que as novas da lá xa pasaron, vamos ao que ten que ver co patronato, co noso patronato, non? Claro que sí, e temos moita cousa para dicir, porque mañá,
luns 29 de setembro, ás 6 da tarde. Non ás 7, como habitualmente facemos nosas actividades, senón ás 6 da tarde, teremos unha charla da deseñadora Mariana Dosil. Ela participou recentemente no programa de Escolas Abertas na modalidade Confección do traxe tradicional galego. Así pois que a charla, ela contarános como é a cousa. A charla titúlase A roupa de Galicia, que tratará sobre ese tema tan interesante. Por eso digo, sempre dixen que as escolas abertas eran unha boa cousa para o mundo de migración. Pero ¿no? claro que sí, dá moito oportunidade aos xóvenes galegos que residen non só de conocer Galicia, que é importante. Que tamén que é moi bo coñecer a terra dos devanceiros, pero tamén dai esa oportunidade de ter unha cousa ben sabida, algo que lles atrae, un tema que lles gusta, porque tenche que gustar un pouco, non? Un tema que lles gusta e ten a posibilidade de traballalo, facerse especialista e transmitilo despois, además, transmitirlo nas institucións as que pertencen. Como, por exemplo, esta diseñadora Mariana Dosil, verdad? Perfectamente. Que mañán ás 6 da tarde. Mañán ás 6 da tarde con este tema tan interesante. Que máis hai, Francis? E despois temos tamén na semana vindeira, o día venres, 3 de outubro, ás 7 da tarde, esta actividade sí, ás 7 da tarde como sempre, teremos unha actividade do Obradoiro de Contacontos que dirixe Susana de León, que, como sabedes, vai moitísima xente e sempre son actividades moi creativas. Esta vez o título da actividade é Coloreando Historias. Que ben. A propósito de contacontos, Francis, cando vai a ir á Escola Galicia? Que contacto hai coa Escola Galicia? Mira, Toni, precisamente mañana imos a Escola Galicia. Mañana imos a Escola Galicia, imos 3 persoas, dúas compañeras e máis eu, a contarlle os nenos. Na Escola Galicia este ano foi maravillosa a experiencia. A directora o tomou dunha maneira moi emotiva. Ela deulle nome ao espazo da lingua, Espazo Galicia, ela puxolle o nome, na actividade de contacontos, que é outra actividade separada desta, non? Da lingua, e tamén os nenos os contos gustanlle. Claro. Un pouquiño máis adiante imos contarlle contos en galego. Por agora os contos, por agora os contos son en castelán, pero gustanlle moito. Contaba Carmiña, precisamente Carmiña Lorenzo outro día aquí sempre en Galicia contaba eso, de que os nenos sintense identificados cos contos, non? Os nenos ten unha curiosidade, gustanlle os contos, gustanlle as pantallas, a música, son nenos destes tempos, notase. Debe ser fermoso escoitalos cantar o hino galego, non? Pero unha maravilla como cantan e como saben de Galicia, as provincias, as costumes, non. Cando aquí hai dirixentes de constitucións que non conocen o himno galego, É verdade. É verdade, non? Bueno, seguimos. E despois temos o día 17 de outubro, venres 17 de outubro, unha exposición de caricaturas do periodista, comunicador e escritor Jaime Clara. Que ben isto. Unha faceta que eu persoalmente non lle coñecía. Sí, se expuxo moitas veces no Centro Cultural de España. E tamén din que sabe moito de gastronomía. Bueno, eso que tamén sabe moito de gastronomía e non sei se non escribiu algo sobre o tema tamén. Bueno, habrá que preguntarlle. Preguntaremos, é multifacético. Pues Jaime Clara, o 17 de outubro. O venres 17 de outubro. Vai estar moitos días exposta? Sí, a exposición vai estar exposta hasta a vindeira actividade cando o Obradoiro de Óleo coloque as súas fotografías, o Obradoiro de Fotografía, as súas fotografías e o de óleo, as súas pinturas, hasta ali estarán en exposición. Vamos á música. Aldea Miña por Xocaloma.
Ave a miña, o derradeiro tempo que pasou. Ave a miña, estás morrendo. E que nos tira a ti e máis a mí voltar polos camiños do recordo e atoparnos tan xunguidos de novo como onte, envoltos nun marmullo somente estrocado polo vento. Aldea miña dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida sempre. Aldea miña dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida sempre. Aldea miña, berce dos meus sonos despertos. Aldea miña, xa nin sonos temo. E que nos diga a ti e máis a mí voltar polos camiños do recordo e atoparnos pretos dun palleiro como a sempre, tendo un secreto somente estimais eu no ceo aberto. Aldea miña dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de augas transparentes, de homes sementando vida sempre. Aldea miña dos prados e dos montes máis fermosos, non vexo homes ni menos nas tuas terras, xa non hai leiras. Aldea miña, estás morta, miña aldea, miña aldea. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho de hoxe vamos a falar precisamente de árbores, porque desde 2001 Galicia ten un catálogo galego de árbores senlleiras, esas que, autóctonas ou non, de propiedade pública ou privada, reúnen unhas características que as fan moi importantes. Este cargo honorífico fai que sexan protegidas, especialmente que se fomente o seu valor. E que, doutra banda, calquer proxecto que poida ameazar a súa saúde teñen que obter unha autorización especial da Dirección Xeral do Patrimonio da Xunta. Dende 2007, do ano 2007, engadíronse ao catálogo os chamados monumentos naturais ou formacións senlleiras, fragas, outros e cousas así.
Para que unha árbore ou formación arbórea sexa incluída no catálogo, é preciso presentar unha candidatura que se formaliza cubrindo un modelo de solicitude e adxuntando unha memoria xustificada. Entón, o Comité Galego das Árboles Senlleiras encárgase de aceptala ou non e de informar á Administración antes de proceder á catalogación. Que criterio se sigue para considerar que unha árbore é senlleira? Pois poden ser senlleiras por varias cousas, polas dimensións, como pode ser o caso do abó de Chavín, por motivos biolóxicos ou ecolóxicos, por súa rareza, como o ombú do Paso de Ribadulla, por motivos culturais, como a figueiriña que plantou Rosalía, ou o souto da Rubial de Uxío Novoneira, ou pola súa beleza ou situación. Pero hai árbores senlleiros por todo Galicia. En cifras do ano 2022 hai catalogados 145 árbores e 38 formacións arbóreas de 81 especies diferentes. Os máis abundantes son os carballos e os castiñeiros, pero hai que ter en conta que as cifras van variando, con novas incorporacións e, ás veces, por desgraza, con baixas, moitas a consecuencia de temporais. Todas estas árbores senlleiras son ben maduras. Entre as máis mozas figura a secuoia vermella do Pazo de Lourizán, que ten uns 71 anos. A máis anciá do catálogo é a castiñeira de Ramil, en Triacastela, que ten 8 séculos e medio. Casi 1000 anos de antigüedade, que cousa, Vexamos algunha delas en cada provincia. Por exemplo, na Coruña, no Concello de Oleiros, podemos admirar o piñeiro insigne do Castelo de Santa Cruz. Ten moito corpo, con máis de 26 metros de altura e un perímetro de copa de 23 metros e medio e de entre 100 e 200 anos. Pero seguimos. No Concello de Vedra áchase a retícula de oliveiras do Paso de Santa Cruz de Ribadulla, duns 500 anos e case 15 metros de alto. No ano 2015 ganou un premio a mellor oliveira monumental de España. E que pasa por Lugo? Por Lugo temos o clásico, o abó do eucaliptal de Chavín, en Viveiro, que ten entre 110 e 140 anos. Se atoupa no souto da Retorta, que, a súa vez, é tamén unha formación senlleira. Durante moito tempo foi considerado o eucalipto máis alto de toda Europa. Ten case 60 metros, aínda que vai a menos, pois agora anda un pouco enfermo. O tronco, cunha base de 11 metros de perímetro, aparece en moitas fotos abrazado por unha roda de persoas. Pero hai máis, non? Hai máis. Temos moitísimos máis. Outro exemplar peculiar é o castiñeiro da Capela, no Concello de Begonte. Antes de existir a catalogación, o artista local Víctor Corral pechouse dentro do oco do seu tronco. Alí labrou todo un santuario á Virxe do Rosario, unha maneira imaginativa de evitar a súa tala pola ampliación dunha estrada. O caso é que conseguiu o obxectivo e hoxe aínda podemos gozar desta árbore de 500 anos. Agora, grazas á catalogación, xa non temos que chegar a estas medidas extremas. E que pasa por Ourense? Hai moitos castiñeiros senlleiros. Un deles, o castiñeiro de Pumbariños, que forma parte do souto de Rozavales, que tamén é un monumento natural. É un dos exemplares da súa especie de maior tamaño. Ten 16 metros de alto e uns 20 metros de diámetro. E bótanselle 5 séculos como mínimo. Cambiando de especie, o teixedal de Casaio, en Carballeda de Valdeorras, amosa un conxunto de máis de 400 teixos. Estas míticas árbores celtas que teñen entre 200 e 400 anos. E falta a provincia de Francis, Pontevedra. Pontevedra é a que conta con máis árbores senlleiras. Que che parece? En Vigo, por exemplo, no Pazo de Castrelos, érguese no medio do labirinto de Buxo, apoiada en bastóns, a Matusalén das Camelias, coñecida así pola súa idade e o seu porte. Ten máis de 8 metros de altura e de 16 metros de diámetro de copa e conta con uns 200 anos.
En Quintela, no Concello de Lalín, tamén en Pontevedra, hai unha formación de castiñeiros considerados como os de mellor porte de toda Europa. Forman parte da fraga de Catasós, pola que moito paseou Emilia Pardo Bazán. Teñen entre 225 e 250 anos e destacan pola súa verticalidade. Estos son, amigos, uns cantos exemplos dos moitos árbores que tanto significan para a nosa terra. Esperemos, eso sí, que continue connosco moito tempo máis e que ese catálogo siga medrando. E que, bueno, moitos anos, os anos tamén fan vida. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Bueno, con Cristina Fernández describimos para hasta o domingo que ven ás 9 da mañá aquí en Sempre en Galicia. Que sexan moi felices, e que pasen unha moi boa semana. Ata o domingo. Arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiñado meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoiras da igresiña do lugar, amouriñas da silveira que lle daba o meu amor. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.